Moi boas tardes, señoras e señores, aquí desde Radio Samboy, desde 89.4 da FM. Sexan vostedes benvidos aquí a estas ondas da Radio Samboy para acompañarnos no programa Galegos Novais. O equipo hoxe está completo. Alá nas vías de son temos a Fernando. Moi boas tardes, Fernando. E aquí o meu carón a Xulio Couchil, unha das partes, porque cando falta tamén o falto, pois isto está coxo. Boas tardes, Xulio. Moi boas tardes, ben queridos ointes, benvidos. E este que lles fala Armando Fernández. E agora paso a darlles esos enderezos que temos aquí. Por exemplo, no blog, pois Galegos Novais, xa nada máis que eso, e salimos rapidamente. E temos tamén un blog que é galegosnovais.blogspot.com e un correo electrónico que é galegosnovais@gmail.com. E esos teléfonos que nos podedes chamar en directo, que é o 93 654 1400 e o 93 654 1500. E, bueno, vamos a comenzar, pois, xa co primeiro convidado que xa o temos por aí preparado, que vámonos ir, pois, ás terras da Coruña, e así con esta música vamos a recibir, que é Cantigas da Terra. Vamos a falar con Hugo López, que é o Cantigas da Terra, e que é Hugo López Arias, que nos vai a falar, que é o presidente, pois, desta asociación. Moi boas tardes, Hugo. Hola, buena tarde. Moi boa tarde, gracias por atendernos e perder eses minutiños connosco para que nos fale dese coral que van, bueno, que hai que centenario, non? Sí, estamos celebrando pois desde finais do verán, comezos do outono hasta o verán que ven, os 100 anos de Cantigas da Terra. Cantigas da Terra que é importante non somente por a agrupación, sino por o seu fundador, por o seu primeiro director, non? Bueno, pasaron persoas moi importantes, non? Desde os fundadores, que moitos deles coincidían co movimento de vanguarda en prol da cultura galega e do idioma, como foron as Irmandades da Fala. As Irmandades. Sí, señor. E logo, pois, diversos directores que se ben non estaban ao principio, pero foron moi importantes, como Adolfo Anta, que o que fixo foi, digamos, democratizar nesa segunda etapa do coro dos anos 20, 30, facelo chegar á clase obreira, e foi o que permitiu que sobrevivise e se expandise, non? Bueno, que ademais a súa fundación ten moitísimo que ver, como acaba de decir vostede, coa creación das Irmandades da Fala, o primeiro nacionalismo daquele momento, naqueles momentos, non? Naqueles eidos, non? Si, era un movimento global, non? En toda Galicia, que xurdían entidades en torno á defensa da fala. En algúns casos deles tiñan máis vínculo ou menos cos coros galegos, que tamén nacían, tamén como recollendo, pois, a influencia dos orfeóns do século XIX por un lado, e a vertente máis, digamos, música do folclore ou tradicional do lado de Aires da Terra, daquele primeiro coro pontevedrés, con Perfecto Feixó. E así nacen, pois, dúcias de coros, non? Neses anos 10, 20, chegando a ser, pois, 3 ou 4 dúcias que saibamos, e a maior parte deles desapareceron anos despois, sobre todo despois do 36, moi complicado sobrevivir. Claro, por aquela mala fada de guerra que non sabemos fratricido non, pero que tan mal lle fixo a toda España, non solamente a Galicia, non? O que sí é certo é que o coro custodia un importante patrimonio de música cantada en galego, non? En canto a partituras, coido que é a que máis recopilación ten, non? Bueno, hai varios arquivos en Galicia importantes, o de Cántigas é un deles, pero tamén cabe salientar, por exemplo, do coro de Ruada, de Ourense, que tamén é moi bon, da zona do Ribeiro, de Ourense. O noso, pois sí, é moi rico, ten moitas pezas recollidas neses anos, é todo monolingüe, en galego, e o fondo de partituras, digamos, que é un dos pilares importantes, aínda que hai outras cousas de grande valor tamén no arquivo, como poden ser
escenografías que servían de telóns de fondo nas actuacións, algúns deles pintados por Díaz Baliño, que era o pai de Díaz Pardo. Díaz Pardo. Sí, sí. Hai tamén dúas zanfonas centenarias, teño entendido que tamén teñen por aí, non? Sí, ou de 250 poden ter, porque unha era de Perfecto Feixó, que é a que sale nas fotografías que podemos contemplar nas publicacións, nas que vemos a Feixó pois, posando, ¿no? Para o fotógrafo con traxes. E unha colección de instrumentos tamén. E a Saturnino Cuiñas, que era o crego de Feixó. O crego. Sí. Perdón, como dicía? Que digo que tamén ten unha colección de instrumentos e punteiros tamén construídos fai un século, por lo menos. Sí, temos, un século hai algún, do tintoreiro do Orzán. Despois tamén hai varias gaitas de Basilio Carril, o mítico feitor de Compostelán. Sí, señor. Hai instrumentos de percusión diversos que non temos a certeza de quen os fixo, mas son bastante antigos. Temos un armonio que é supostamente o de Mauricio Farto, o primeiro director. Hai que poñerse en contacto, unha suxerencia que nos debemos poñerse en contacto con Mauricio de Dous na Fronteira, que é un grupo, un dúo, non? Musical que el toca moi ben, ten habilidade co armonio, cos órganos e cos instrumentos de pedal tamén xunto con Carmen, xunto con Carmen Penín fan unha grande grande parella. Están recuperando precisamente órganos de igrexas. Entonces, o noso armonio foi o que máis sufriu o paso do tempo, sobre todo nos últimos anos do antigo local de Rúa San Xoán, porque entrou a umidade. Claro. Precisaría unha restauración algo seria. Bueno, pues a ver, hai que turrarlle da levita ás administracións a ver se algunha delas fai caso e di, pues isto paga a pena reconsideralo e polo menos telo aquí como non somente es como unha reliquia, sino como un instrumento que tamén poden tocar os rapaces en algún momento determinado, non? Lógico. Os outros igual son máis, as gaitas sobre todo é posible, ou incluso os de percusión nun momento dado, pero hai que intentar conservalos, por exemplo a zanfona ou non se pode tocar porque pode romper en calquera momento. Son moitos anos, non? Pero con todo ello poderse facer unha réplica, por exemplo. Sí, para iso sirven, claro. De feito, houve consultas de luthiers nese sentido, ¿no? De administracións, neste caso de Lugo, da Deputación de Lugo, para reproducir digitalmente e en 3 dimensións, pois instrumentos, ¿no? Para o arquivo que teñen. Hai que felicitalos porque sodes, por lo menos na parte que toca a vostede como presidente, por o feito de que algunhas das pezas tradicionais do noso ser galego, o quer que lle quer, ainda sigue estando aí, non? Sí, tanto. Ainda non hai moito que o cantamos. Sí. De feito, Cánticas cumplía esa función de, por un lado, recuperar aquelas melodías que se estaban perdendo e volver, mediante as actuacións ou moitas veces polos propios discos daqueles singles e aquelas grabacións primeiras, retornaron ao pobo que non as coñecía, porque houve uns anos que se perdeu moito, non? Entonces volveron a estar, digamos, no saber popular, pasando por un coro, non? Neste caso nós, ou pode ser outro, non? Fálenos agora dese convivio do día do 100 aniversario, e así como a exposición dese centenario, non? Que seguro que foi un exitazo. A exposición non foi todavía. Ainda non? Non. Vale, temos unha serie de actos programados. Algúns van no momento pensado e outros, van como pode ser, por diversos motivos. Sí, pero a ese convivio e o ciclo de coros xa se celebrou, porque nos dixo Xosé García Crego que sí, que estiveran aí canda vostedes, non? Sí. En outono solemos facer desde hai máis de 10 anos un encontro dos coros galegos históricos, por chamalos, ¿no? Os que sobreviviron aquela primeira época.
Sí, que chegaron aos nosos días, que están cumplindo agora pois os 4 coros, pois os 100 anos, non? Sí. Somos os segundos, xa os cumpriu Toxos e Flores. Flores. E detrás virán pois o coro de Ruada. E Cantigas e Arenas. E despois hai outro máis, non? O Cantares do Brión, non? No, claro, agora danse as seguintes circunstancias. Agora é un momento bonito, en certo sentido, porque, por un lado, xorden novas agrupacións que sen ter un vínculo localizado nese lugar con a agrupación antiga ou costume de tal, pois argallaron e se movilizaron para crear un novo coro. Que foi o que se fixo fai de anos, eu mismo, co cal felicitamos a todas estas agrupacións, en primeiro lugar a Cantares do Brión, que somos os seus padriños, como nos chaman. Sí, se nos dixo Xosé, Apadriñamos ali a fundación cando tivo lugar hai anos. Invitámonos a vir o ano anterior aquí tamén. Este ano, este outono pasado, estaba co dos novos coros. Por outro lado, aparte destas novas agrupacións, están, digamos, resucitando algunhas que deixaron de existir, pero quedou un arquivo localizado. Entonces a xente, os veciños ou os propios membros da agrupación folclórica que deixou de ter coro, por exemplo, neste caso Cantigas e Aturuxos de Lugo, pois recuperou o coro, non? Claro. Entonces eso tamén é de aplaudir, non? Están xurdindo máis, non, por Galicia. Sí, bueno, menos mal que pouco a pouco pois van xurdindo despois do fatílico que pasou, pois desa fatalidade que morreron moitos deles, por eso. Incluso nos anos pois 80, 90, 2000, pois hasta que ahora empezou outra vez un pouco a estar a música tradicional máis pois valorada. Valoras un poquinho máis nos medios, na xente, nas festas. Pois tamén foron momentos complicados porque non facía falta demasiados factores para que pudera desaparecer algo, non? Porque claro, naquelas datas que facer un coro que tocaba a gaita, todo eso era de folgazáns, non? De folgazáns, de xente que non quere traballar, que non sabe isto. Sí, os gaiteros estaban mal vistos, durante xa incluso máis que incluso final do 19 se cadra, pois no século XX desprestixiouse, non? Digamos, a figura do gaiteiro. Nese sentido hai que agradecer tamén aos cuartetos que termaron da música gaiteira nas festas e nas alboradas. Mantiveron ese... E chegaron a hoxe, non? Fora do que os coros galegos e tal. Despois outro que quería comentar ou que quería que dixera a celebración da homenaxe a Leandro Carré Alvarellos, non? Que tamén debeu ser unha velada extraordinaria, posto que mezclaron ou por lo menos xuntaron a música con unha velada teatral. Nese caso ese acto foi teatral. Solo? Sí, o que si fixemos foi unha mesa redonda que invitamos a Xosé Manuel, como é o apelido, non me acordo ahora, que fixo un libro sobre a biografía do propio Leandro Carré. O editor Alvarellos, que neste caso coincide o apelido, pero non ten Maceiras, sí. Quique Alvarellos, que fixo posible, digamos, a edición dese libro. Estaban presentes no acto a filla do propio Leandro, Adela, e netos que un neto vive en Lisboa. Estivo ben, deuselle aí, digamos, protagonismo ao Leandro, que ben o merece, e de feito, desde o grupo Teatro de Cántigas, o que se está facendo nos últimos anos, recuperar, o propio teatro, no, que facía tempo que non se facía, e poñer en escena esas obras, moitas delas inéditas e outras case que inéditas, descoñecidas, de Leandro, no? Que teñen aínda hoxe en día todo o sentido do mundo. Que foi un grande dramaturgo, etnógrafo, editor, e o fundador das Irmandades, non? Claro que sí.
Bueno, que toda esta xente foron as que viñeron, dixéramos, que puñeron puñeron o coro a son da xente do pobo, que baixaron ao pobo, que non estaban dixéramos, os señoritos, porque eu lembro de en Lugo, pois, que solamente bailaban os fillos de señoritos, as fillas e todo eso, a lucirse, pero o que era rapazas de pobo e todo eso non podían meterse aí. Era difícil. Sí, claro, era difícil. Que houve ese primeiro momento de quizá como algo elitista ou intelectual, non que non tiña cabida o propio pobo, era como algo casi que exótico, quizá, en certos contextos. Pero rapidamente a xente dixo, isto ten que cambiar. Noso, temos que que poñelo a andar, claro. Bueno, falamos agora das escolas da terra, porque a tradición dos coros galegos desde ese ano, desde 1916, que xa son 101, que neste ano xa estamos no 101, pois o que si é certo é que traballan arreo, pois non somente coa música, tamén co baile, coa percusión, coa zanfona, cantigueando. Díganos cousas desas, a ver. As escolas da terra son un espazo no que a xente pode entrar en contacto ben con cantigas da terra ou ben co folclore en sí. En cántigas, digamos, como agrupación, como entidade, como coro galego, adquírese, digamos, un compromiso para os actos ou cando hai que cantar ou tocar ou actuar co teatro a un sitio, pero as escolas non teñen ese compromiso. É como un lugar de aprendizaxe. Entón, xente que nunca na vida bailou, tocou, cantou, ou xente que xa leva igual un par de anos, vai a unha clase de perfeccionamento ou avanzado. Entonces hai diversas materias, non? Digamos que baile sempre o foi habendo, gaita e percusión, pero estamos querendo recuperar pois a zanfona, que é moi importante, que non hai en toda a Coruña, pois en esta comarca moito donde aprender. Contamos co mestre Miro Casabella Anda, carai. Menudo profesor tendes aí. Para botar adiante a escola. Levamos un par de anos. O primeiro foi o ano pasado, que era difícil porque ainda non se sabía moito e había poucos alumnos, pero é unha teima nosa, pois, aguantala, non? Este ano xa se triplicou, digamos, o número de alumnos. A xente xa se anima a mercar unha zanfona, ven xente de fora no tren. Quizás a eso quería referirme, que ao mellor o precio do instrumento pode poñer impedimentos ás persoas, porque ao mellor é un poquinho alto, ou ao mellor non é o que máis podería axeitarse para poder aprender, pero en realidade, se un ten ganas de aprender, o precio do instrumento non coarta para poder facelo, non? Claro, pode ser, efectivamente, como dis, nas escolas, sobre todo iso pasaba sempre coa gaita, en que na gaita é fácil solventar o primeiro momento coa frauta de plástico, digamos. Sí. Coa frauta é con punteiro nada máis, non? Con punteiro, bueno, hai como un proceso progresivo, ¿no? Sí, digamos, de inversión. A eso me refería, sí. Na zanfona é máis complicado, porque unha zanfona, ainda que sí que hai unhas, digamos, que se ven por internet e tal, que lles chaman de estudio, tal, pero ainda así xa che costa como media gaita, non? Sí, claro. Casi unha gaita. Sí. Pero unha zanfona xa en condicións, ainda que sexa das máis básicas, claro, xa costa como, digamos que si unha gaita lle poñemos 1.000 euros de precio estándar baixo, tirando a baixo, pois unha zanfona xa son 1.600 ou 1.700. Sí, casi o 50% máis. Se queres un instrumento un pouco mellor, unha gaita un pouco mellor, pois xa te vas a 1.500 ou... Sí, pero tamén hai que ter en conta que ese instrumento ten outras capacidades que non a gaita, non? Podes facer con el moitísimas máis cousas, e ademais ten un aprezo que é diferente, non? Nuns aspectos podes facer máis cousas e noutros menos. Claro. Por exemplo, claro, para tocar pola rúa, pois non se sinte. Sí. Non ten o volumen que ten a gaita para facer unha alborada nunhas festas.
Pero, sin embargo, na gaita non podes tocar nun piso na casa a ensaiar porque molestas aos de arriba e aos de baixo. Claro. Coa zanfona, sí. Os veciños. Sí. Entonces, bueno, todo depende como se mire, ¿no? Claro. A zanfona agora, invertindo un pouco máis nela, pois xa lle implementan microfonía interna, con salida de cable. Sí, sí. Bueno, hai diversas formas de facelo, ¿no? Claro. Bueno, que en realidade seguides a traballar, entonces o voso non sei, o voso instrumento fundamental son os alumnos. Sí, claro, os alumnos representan non a porcentaxe, non en toda, pero a futuros coristas, ¿no? Claro, A base claro. de estar nas escolas, de convivir un pouco cos outras materias, ¿no? Tanto nas actuacións que podemos facer así ao longo do ano nos centros cívicos da cidade ou de ensaios conxuntos. E digo, ostra, pois gústame tamén eso que faz ti, tal e cual, pois tocamos ou facemos un acto, ou o ano que ven apúntome a outra cousa. Este ano botamos a andar tamén Requinta, que levaba como 5 anos flauta sin haber a escola. Sí. Pois bueno, pois hai un pouco por aí, digamos, entra algunha da xente que despois forma parte de Cántigas, entra por aí, ¿no? Outra quizás xa é xente pois, que xa ven aprendida de outros lugares, vilas ou cidades ou de aquí mesmo, e se integra xa directamente máis ou menos porque xa sabe, xa ten a destreza de tocar o que sexa, ou bailar ou cantar. Sí. Pero actualmente deixando a cantidade de alumnos que existen, o coro en realidade ten unha composición bastante grande, non? Cuántos son os que forman parte de Cántigas da Terra? Pois eso ben limitado. Eu creo que o factor que limita eso é o tamaño dun autobús. Sí. Sí, pola demanda, non? Entón, claro, se tes que ir a un viaxe, eso ven herdado, non? De outros tempos que se viaxaba máis, non? Pero efectivamente, se tes que ir a un viaxe, moitas veces cando é por aquí pola contorna, xa moitos van no coche porque lles é máis cómodo despois, igual viven noutra zona ou que sei. Sí. Pero se hai que ir, por exemplo, como fomos a Bretaña ou van grupos galegos todos os anos alá, claro, non vas levar 2 buses para un grupo, non? Sí. Entón, en Cántigas andamos como hoxe en día, pois nos 60 componentes, contando o que o coro en sí, o sea, as voces, quero decir, o coro de todo, ¿no? Pero as voces, os instrumentos, gaita de percusión, teatro, andamos aí. Que algunhas veces duplícase e outras veces redúcese precisamente para as actuacións que non según que tipo de actuación se vai a facer, non? Para complementar ou non no momento determinado, claro que sí. E seguro que dos alumnos que hai algunhas veces xa reincorpóranse precisamente para comenzar a traballar no coro, non? Das escolas. Claro. Sí, é como un proceso natural, non? Claro. Cando unha persona xa adquire uns coñecementos que se defende ben, unha disciplina, pois, claro. A veces non lle interesa, digamos, estar nunha agrupación polo compromiso que supón ou non é o seu interese, pero noutros casos xa pregunta ou incluso lle dixe, o sea, tratamos nós de involucralo, non? Claro. Tocas moi ben. Sí. Empeza a vir os ensaios, por exemplo, do grupo dos gaiteiros ou tal. Claro. Para sair na foto, polo menos, que así presumen gábanse de estar no coro nese Diríamos pasar tamén aos premios, non? Que teñen os años que teñen moitos deles, pero eu aquí no que estuve mirando, pois tedes a medalla Castelao. Sí, este ano recibimos un par de distincións, bueno, pues un pouco como recoñecemento estes 100 anos, non? O primeiro deles foi o Pedrón de Ouro, pola Fundación Pedrón de Ouro, ali na casa de Rosalía. A continuación veu a medalla Castelao da Xunta de Galicia. E o Pedrón de honra tamén a
a dona Carmen Magía, ¿no? Mejía, sí, sí, unha filóloga Mejía. de Guadalajara, si non Sí. me lembro mal. Sí. Sí. Bueno, pois eso, felicitacións, Exactamente, que sigan recollendo éxitos. recollendo éxitos e que, bueno, pois a ver se algún día somos capaces nos de disfrutar da vosa presencia aquí en Barcelona. Tiñamos ganas, sí. A verdade é que había que visitar a zona de Barcelona, porque ao longo da historia hai certas datas míticas, como o 18 ou 34 a Barcelona, que foron importantes na historia de Cántiga da Terra. No 18 co primeiro estandarte, bueno, unha serie de citos, non? Entón, é unha cousa a lograr, a ver se próximamente se pode levar a cabo. Bueno, pues sí que vos esperamos. Aquí estaremos encantados de poder aplaudirvos directamente. Bueno, que vos agradecemos moitísimo esta pequena conversa que tivemos e que sigades nesa tema e que sigades tendo eso, como decía Conqueiro, 1000 primaveras máis. Moi ben, moitas gracias a todos vos por aí e un aperto ao povo de Cataluña. Pois moi ben, e aos galegos en Cataluña. Moitas gracias, Hugo. Hasta outro momento. Para